emisión en directo, ignoramos producción. Estamos en directo. Perdón, no, ya voy ahora, chicos. Aquí tenemos a Andrea, que está preparando todo. Hola. Andrea, cal é a túa función? Moi ben. Vamos entre bambalinas. Ou antes, mellor. Vamos a falar cos de sonido. Rapaces de sonido, para o ramo producións, que estades facendo? Contade. Que é o que faz, Nico? Yo tengo focos como la luz. Perfecto. E quen fai o son? Son Perfecto. Menuda mesa. Carais. E ti, Martín, cal é a túa función? Rexedor. Que ben. E que é o que faz? sustituir as intérpretes, estar aí sempre o canadillo Que ben, que maravilla. Moi ben, rapaces, moita sorte. Bueno, en teatro dixe outra cousa. Moita... non, eso non se pode dicir. Moi ben, rapaces. Vale. Hola, que tal? Cal é a túa función, Laura? E que faz? documentar o proceso da ópera. Ai, que ben, moi ben. Iraida, vos que facedes para o ramo producións? Estamos emitindo en directo, eh? Seguro que sí. Hola, xefe, que tal? Moi ben. Aquí está Dani. Dani, cal é a túa función? Na ópera. Ai, que ben. Estás traballando moito, verdad? Perfecto. Moi ben. Perfecto. Aquí. Esa mesa, poñedeme aquí, rapaces. Óscar, que é o que fas ti na ópera? Cal é a túa función? Moi ben. Vamos aquí. Vamos entre bambalinas.
Aquí entre bambalinas. Que tal, rapaces, nerviosos? Mira, pois sí. Moi ben. Está en o Ramo Producións. Estamos emitindo en directo para o Romo Producións. Guai. Que chupi. Temos aquí o director da compañía, Raúl, para o Ramo Producións. Contade algo, como estades? Nervosos? Que tal, rapaces? Aquí temos os encargados da música. Ti que eres, Alexis? Escenógrafo. E ti, Pablo? Tamén. Os encargados de todo o que pasa por detrás, verdade? Moi ben. Que función tan importante. Somos un equipo, verdade? Moi ben. Aquí está María, que xa vimos antes. E Marco. Marco. Adriana, nos faltabas ti. Estamos retransmitindo en directo para o Ramo Producións. Cal é a túa función? Que fas ti na ópera? Iluminadora. Que función tan importante. Moi ben. Aquí temos as profes que están traballando arreo. Que tal, profe Catu? Queres dicir algo para o Ramo Producións en directo? Que ben, eso é xeneal. Eso é maravilloso. Que tal, rapaces? Ben? Perfecto. Queredes dicir algo para o Ramo Producións, profes? Emisión en directo. Temos 3 seguidores. Esta é a profe Yolanda, que é a mestra de música. Gran labor, profe. Aquí temos a Laura, moi ben. Territorio Loba, atreveste a entrar? Moi ben. Unha peza clave da representación é a explicación do proceso, que é o que vamos a ver nos síntomas.
va, no estorba nada. En absoluto. Ha venido a vernos la profe Covadonga, que nos ayudó este año. Hola, profe. ¿Qué tal? Genial. ¡Estamos nerviosos! Eso es bueno. Don Indalez. Chicos, ya pueden pasar. Ya. Voy a beber un cuadro. Las entradas hoy cómo salen. Yo puedo hacer, perdón. Escucha, dice ahí no vas a haber grabado porque se te va a poner la gente delante, ¿eh? No nos van a escuchar. Estamos nerviosos. Mira, voy a beber. Espera, Darío.
Y me habrá llamado Benito. Sí. Vale, ya conozco. Esta es la hermana, aunque no me parezca, yo soy la hermana casada.
ver, señor. No funciona el micrófono. Silencio, por favor. Empezamos. En setembro, as nosas profes propuxéronos crear unha compañía de ópera. Nós non estábamos moi seguros, pero aceptamos. Estos son os nenos e nenas da compañía de ópera, os nenos e nenas de quinto e sexto de educación primaria. Durante 4 horas semanais hacemos yoga, que reflexa a lingua galega, pero sen o libro. Podedes ver aí os estándares. Para comenzar, partimos dunha canción chamada Olelé. Ten detrás dela unha historia na que unhas mulleres non tiñan comida no seu pobo e tiveron que ir a buscala. Durante o camino non se daba coordinado e remaban cada unha para un lado. Pero a deusa Benguela lles dixo que tiñan que remar todas a unha, e así o fixeron. Entón, consiguieron o seu objetivo. Esta canción representa para nós unha metáfora, a metáfora do traballo en equipo. E temos como referencia este remo que di que remamos todas a unha. A compañía está formada por profesións. Os documentalistas documentan o proceso da ópera. Relacións públicas publifican a nosa ópera. Os iluminadores encárganse de facer os bocetos para as luces. Os estilistas maquillan e fan diseños para os intérpretes e os visten. Director de produción é o que revisa se todas as profesións están ben. Escenógrafos deseñan o decorado. Compositores compoñen as cancións e axudan os intérpretes a que as aprendan. Intérpretes aprendense o libreto e representan. E o rexidor encárgase de que os seus intérpretes sepan o papel. Entre todos elegimos o noso nome, Big Bang, porque creemos que é o mellor nome que nos representa. Porque, ao igual que na compañía, salimos de la nada e cada vez nos vamos expandendo. Este é o noso logo. O libro representa o moito que aprendemos. O marcapáxinas representa que nunca imos a perder el progreso que hemos hecho cada día. As as representan a liberdade. E a explosión representa que somos unha bomba a punto de explotar. Para crear as nosas propias metáforas, unha das cousas que fixemos foi a dinámica das metáforas do dominó. Consistía en que cada un de nós tiña que poner unha peza do dominó no chan da maneira que quixera. E ao final tiñamos que decir todo o que nos representaba. Na exposición podedes ver o que cada un pensaba. Cando acabamos de facer un reto ou unha dinámica, escribíamos. Poñíamos o que creíamos
para que servía ese reto ou metáfora. E tamén poñíamos como nos sentíamos. Despois, formábamos un circo e compartíamos as nosas reflexións. Durante o primer trimestre viñéronnos a visitar diferentes profesionais. Con Eugenia San Martín aprendimos como dirixir unha ópera. Pasámoslo moi ben e ensinounos como tiñamos que poñernos no escenario, etc. Estefanía Padullés ensinounos a escribir historias. Díxonos canto tiña que durar cada tramo da historia, canto tiña que ser, etc. Natividad Alonso ensinounos a maquillar e puxonos exemplo como maquillar unha señora maior. Logo, levamos a práctica todos os consellos que nos deu de que utilizar para cada caso, etc. Jesús Pareja ensinounos sobre a música. Fixemos unha pequena melodía, ensinounos os ritmos. Guillermo, o noso conserje, e Xoán, un antigo profesor, nos ensenou como hacer focos e a trabajar con la electricidade. Beni, o noso director, nos ensinounos a publicar e eso nos serviu moi ben para as relacións públicas. Ensinounos os segredos da interpretación. Con ela aprendimos como poñernos nun escenario, como sentirnos, etc. Miguel Gil e Pedro Sarmiento visitáronos. Somos coordinadores de Lobo España e fixemos dinámicas e ensináronnos distintas cousas. Tamén traballamos coas emocións a base duns cartéis nos que tiñamos que poner que nos provocaba cada emoción. Isto o tedes na exposición e poderedes velo logo. Para escoller o tema da nosa ópera, as profes propuxéronos traer un obxecto que significara algo para nós. Aquí podedes ver que fixemos unha dinámica da galería. Despois, dicíamos o que significaba para nós. Tamén traballamos o tema a través dos contos. Dividímonos en equipos, e cada equipo tiña un conto, e tiña que detectar o tema e facer un resumo. Despois, para facer os rasgos dos persoaxes, tamén fixemos grupos e cada un ponía unhas características. E creamos os nosos persoaxes. Para facer a nosa ópera, decidimos que o lugar onde se iba a desarrollar iba a ser unha reserva natural. Polo tanto, fomos a coñecer de primeira man ese lugar. Fomos a Marcelle para aprender como se poñían os animais, o escenario. Entre todos, grazas a todas as aportacións, escribimos o noso libreto. Traballamos por profesións. Cando acabamos de facer o libreto, dividímonos cada un, tiña que elixir unhas profesións e tiña que elaborar. Aquí podedes ver os intérpretes. Aquí as relacións públicas, escenógrafos, os de maquillaxe e vestuario, iluminadores, director de producción,
vocalistas, rexidor e os compositores. Durante todo o curso fomos facendo algúns retos. Este é o reto do globo, reto do sal, reto das cadenas, reto da alfombra máxica e o reto do no humano. Queredes saber que se esconde detrás de loba? Traballo en equipo, resolución de problemas, Autonomía, reflexión, expresión de ideas e sentimentos, escoita activa, toma de decisións. E estas cousas non veñen nos libros. Gracias por atendernos. Despois, cando xa estedes sentados, a miña compañeira Laura os vai repartir unhas tarxetiñas por se queredes visitar o noso blog. E logo de ver a actuación poderedes escribir unhas pegadas para decirnos se vos gustou, etc. E agora teredes 10 minutos para visitar a nosa exposición que previamente hemos explicado. Agora sí. Seguro que sí. A ver qué tal te da la fotografía. Lo hacen genial. Sí. Hola, mi rey, ¿cómo estás? Vamos. Buen Marcillo, país. Buen Marcillo, país.
Decathlon, que hai que votar. Non me gracias, non me gracias. Vale. Estará igual, vale, pero no sabes, no sé, pregúntale a la Salió de maravilla. De maravilla. ¿Fue la prueba de fuego? Sí. Llegamos por lo menos. Damas e cabaleiros, boas tardes e gracias por estar aquí hoxe. Comprasen de darles a benvida ao noso espectáculo. O 10 de setembro de 2017, 24 alumnos e alumnas do sétimo bilingüe ramo subímonos a un tren chamado Loba. Cando nos propuxeron subirnos a él, non sabíamos moi ben cal era o noso destino. Pero este non era un tren de cercanías, non. Era un tren de longo percorrido, e como toda longa distancia, atopámonos con moitos contratempos. Aprendimos a superalos e intentar solucionalos, unhas veces mellor que outras, pero sempre mirando para diante.
Facer equipo para conseguir ser unha verdadeira compañía foi o noso maior reto. Para iso, tivemos que conseguir outros menores, pero non por iso menos importantes. Escoitar os demais, respectar as súas opinións, expresar as nosas ideas e amosar as nosas emocións foron algúns dos retos que tivemos que acadar. Despois de case 10 meses de traballo, por fin hoxe chegamos ao noso destino. O que van ver ustedes a continuación vai ser só a quinta do pastel. Esta peza de ópera só serve para demostraros todo o traballo que fixemos ao longo deste percorrido. Hai uns intres puderon escutar os meus compañeiros como lles foron contando detalladamente cal foi o proceso para chegar a onde estamos hoxe. Nese proceso vese todo o traballo que hai detrás desta pequena e humilde representación. Cada un de nós temos unha profesión que temos que desempeñar con rigor e dedicación. Ides ver o resultado final deste proxecto. Esperemos que sexa do vosso agrado.
muller. Acaban de chamar do Concello para avisarnos que xa temos os permisos. Mañá comenzarán a chegar os xardaneis. É mellor que te collas uns días de vacacións. Xa me encargarei dos animais. Pero os animais sempre os coido eu. Non te preocupes, muller. Serán unhas pequenas vacacións. Bueno, no fondo non me dirán mal. Sí, muller, serán unhas vacacións e ben merecidas. Pero non estou moi segura. Se tes algún problema, avísame, non o dubides. Eu non entendo nada. Somos xente con gravada, penso gañar moitísima pasta. A reserva fecharé e un centro comercial construiré. O meu trufa para ver e os gatos van me chover. O meu trufa para ver e os gatos van me chover. Amanda, miña irmá, pensa que as obras van comezar para mellorar a reserva natural. Pensei que ia ser máis difícil de enganar. Pobre ilusa que pensou que marchaba de vacacións. O meu trufa para ver e os cartos van me chover. O meu trufa para ver e os cartos van me chover. Escavadoras e pás vou usar e os animais eu vou expulsar a cambio de moitas moedas. Clink, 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 clan. O meu trufa para ver e os cartos van me chover. O meu trufa para ver e os cartos van me chover. Me quitaste una foto antes. Que pena que se fuera Amanda. Nunca votaremos dela. Votarei non falta. Que dijo? Son 0 días. Non o eches Andrés. Anda, pero que non estou ben. Pero, que che pasa? Nin que miras un dedo. Isto é verdade. Non sei. Pero tranquilízate, muller. Que non sabemos o que queres decir. Xa sabía eu que estaba tramando algo. Nunca me gustou tan estirado e manipulador. Ai, meu Deus. Paco, estás ben?
Pero onde estarán as miñas chaves? Ai, non pode ser. Calquer día deixarei a miña cabeciña por aí. Mirade, aí está Amanda. Amanda. Non se creo que topamos. A ver, Valor do Terreo, Centro Comercial. Comezarán as obras mañá, rematarán no mes de decembro, contrato asinado por Andrés, o meu irmán, as miñas costas. Traicionou a miña confianza. Pensei que este tema xa quedara pechado. E vos, onde conseguichedes isto? Pero se está asinado por mí. Isto é increíble. Como puido suceder? Non permitirei que destruen o vosso fogar. Eu vos protexerei. Tranquila, Amanda. Entre todos atoparemos a solución. Teño unha idea que pode funcionar, pero preciso da vosa colaboración. Sí, claro, conta con nós. E contade comigo tamén. Pois vamos ao asunto. Hai que darnos presa. Non hai tempo que perder. Os homens non nos queremos facer. O noso fogar non queremos perder. Algo por el camino queremos liderar para que nos disfrutamos mortal. Saque la vía para a excavación e temos que adotar unha solución. Moita maquinaria vai a ver. E diante dela nos temos que poñer unha cadea de normas para que as excavadoras non podan pasar. Saque la vía para a excavación e temos que adotar unha solución. Mientras a Amanda asunta marchará e os papéis recollerá. Con eles tamén imos demostrar que aquí non se pode unificar. Saque la vía para a excavación e temos que adotar unha solución. Saque la vía para a excavación e temos que adotar unha solución. Saque la vía para a excavación e temos que adotar unha solución. Pois non hai tempo que perder. Marcharei a xunta rapidamente a recoller os papéis que di que estes terrenos son uns espazos protegidos e, polo tanto, non se pode edificar nada neles. Marzo, corre. É mellor descansar. Sí, tens razón. Mañá será un día duro. Temos que estar fortes e descansados. Despertade. Se os coito o ruido das excavadoras. Que se hombre. Ai, se están aquí. Non o vamos a conseguir. Ai, meu Deus. Reláxate, Bambú. Recorda que somos un equipo. Aparta de aí, que deste traballo xa me encargo eu. O voso fogar pasará a historia. Chegue xa! Este lobo está todo! Vai matar a todos! Están fora de control! Ai! Alto! Non permitirei que acabes coa reserva. E como me pensas deter? Con estes papéis que teño na man. Estes papéis din que esta reserva, estes terreos son os espazos protegidos. E polo tanto non podes edificar nada neles. Déxame ver iso. Estes papéis non me van deter. No que vos deades conta, eu xa terei os meus cartos. Estarei moi longe. Nunca me encontraredes. Amanda, aparta de ahí, ya les
Como non? Xa que ti me ensinaches como levar todo o papel da reserva, agora tocame a mí ensinarte como coller os animais. Bambú é o esquilo, verde o noso pardo europeo, e laima a cerra. Colle o caldeiro, por favor. Vamos. Tranquila, Laima, non se vai facer nada. O Andrés que coñecía xa pasou a historia. Agora, non tes medo que ter. Tranquila. Tranquila, Laima, non se vou facer dano. Non, eu tampouco. Mira que por Ai, meu Deus. Non podes ser profesional, non extraño máis. Isto é incrível. Isto que parece a reserva dos animais. Andrés, reacciona. Desperta. Cando te das conta, xa ves que é normal. Non se facer persona. Andrés.
Agora presentaremos aos membros da compañía, Lucas, Alexis e Pablo como escenógrafos. Daniel Portomeña e Alba e Óscar como estilistas. Daniel Castro, Andrea e Laura como documentalistas. Adriana e Nico como iluminadores. Brais, Ismael e Hugo como compositores. Lidia, Óscar, Pita e Darío como relaciones públicas. Sara, Daniela, María, Ireide e Marco como intérpretes. Martín como regidor. E eu son Raúl, o director de producción. Moitas grazas. Para rematar, queremos agradecer a todas aquelas persoas que axudaron a que todo isto fora posible. En primeiro lugar, a José Antonio Sordo, asesor do CFR de Ferrol, por conseguir que logo chegara a Ferrolterra e facer posible que as nosas profes se formaran. En segundo lugar, as nosas profes, Lucía, Rebeca, Catuxa e Yolanda, e tamén Covadonga, xa que sen elas isto non sería posible. Presentar o noso proxecto, axudarnos a solucionar os conflictos, a superar os nosos medos e sacar o mellor de cada un. En terceiro lugar, queremos agradecerlle ao noso director ministro por poner a nosa disposición todos os recursos necesarios para levar a cabo este proxecto. Tamén queremos agradecer a Pedro Sarmiento e Miguel Gil, coordinadores de Logo de España, por brindarnos a oportunidade de vivir esta experiencia e guiarnos e motivarnos coa súa visita á nosa compañía. Que forman parte da nosa vida diaria, sempre dispostos a axudarnos e aconsellarnos, foron imprescindibles para sacar adiante o traballo. Agradecer tamén a todos os profesionais que nos ensinaron as súas profesións para que coñecéramos de primeira man en que consistían e axudarnos a decidir cal queríamos desempeñar. Eugenia San Martín como directora de teatro, Jesús Pareza como compositor, Nati como maquilladora estilista, Estefanía Padullés como escritora, Benigno Sánchez Fáez como relacións públicas, Xoan como iluminador e Paula Moreno como actriz. Grazas á presidenta da Liga de Amigos de Valladolid e a toda a directiva por poñer o casiño a nosa disposición.
Gracias de todo corazón. Por iso, queremos agradecerlo con este pequeno agasallo. Que suba a presidenta, por favor. Xa que partindo da metáfora do remo comprendimos que o único xeito de levar a cabo este proxecto era remando todos na mesma dirección, sabendo que todos e cada un de nós éramos unha peza fundamental.
Che? Hola. Bueno, salió todo de maravilla al final, un pequeño nervio en directo.